Os ladróns accederon ao interior da igrexa de San Andrés de Cures despois de forzar a pechadura e reventar a porta lateral do templo. Anteriormente xa o intentaran pola porta principal e por unha fiestra, pero o seu reducido tamaño e a altura a que se atopaba fíxolles cambiar de idea. Unha vez no interior do templo, despois de rebuscar e revolver por diferentes estancias, entre elas a sancristía, lograron facerse con 6 cadeas de ouro e unha medalla que adornaban as virxes das Dores e do Carme Santa Rita. A porta principal forzada, a lateral esa toda tal, e logo entramos dentro, e as cadenas todas que tiña a Virgen do Carmen colgadas, a Virxen do Carmen, e Santa Ritiña, tamén tiña as colgadas tamén, e logo a Virgen dos Dores tamén, e levaronas todas, unhas 6 ou 10, levaronas todas, que eran ofrendas que fixo a xente do pueblo, os creyentes. Segundo nos contou o propio párroco, este non é o primeiro roubo que se produce nesta igrexa. Aquí non é a primeira vez. En Macenda tamén o mesmo, en Cabo de Cruz, no Santuario do Carmen, igual romperon a porta tamén toda, tamén fixeron un desastre. No Castro, mesmo levaron os candelabros todos que había, antiquísimos, este é un desastre, E desaniman a desaniman aos curas, porque claro, non vamos a dormir aquí. E segundo el, polo modus operandi, parece que detrás están as mesmas persoas. E polo modus operandi, a min dame a impresión que son os mesmos que roubaron unha banda canda, roubando as iglesias, e roubando por boiro nas tiendas, 6 a 3 e 4 roubos nas tiendas e nos comercios, de día incluso. A Garda Civil xa iniciou unha investigación para dar co paradoiro do posible autor ou autores dos feitos. O valor dos obxetos roubados e os danos causados podería roldar os 10.000 euros.